de cor negra e portando mensaxes contra a violencia machista. Así tivo lugar hoxe na Escola de Imaxe e Son de Lugo a presentación de En Camiño contra a Violencia. Unha iniciativa coa que a Fundación TIC sumarase o vindeiro mércores día 23 a loita contra a violencia de xénero. É un camiño de pegadas negras que andaremos desde a Praza de San Marcos ata aquí, a sede da Fundación. Un percorrido con varias paradas e actividades que ten por objetivo manifestar a repulsa contra a violencia machista, apoiar as vítimas e concienciar sobre a importancia de denunciar os actos violentos contra as mulleres. Unha das paradas entre a Praza de San Marcos e a Escola de Imáxia Son será diante da Casa do Concello. Desde o ano 2003 hasta o día de hoxe foron máis de 800 mulleres as que morreron a maus das súas parexas. Non morreron, foron as asesinadas, que creo que tamén é que dilo con mayúsculas estas máis de 800 mulleres son as que nos indican que temos que, desde as administracións, desde as institucións, desde a formación, implicarnos e concienciarnos todos. En camiño contra a violencia é unha idea desenvolvida paso a paso polas alumnas e alumnos de primeiro de producción da EIS. O camiño de pegadas en eh, negro percorrerá as rúas ata chegar ao Concello onde se proyectarán un vídeo con escenas de películas que muestran a violencia, tanto en como explícita, na historia do cine. Unha vez finalizadas as proxeccións, eh, o Camino de Pisadas en Negro continuará o recorrido dende a Praza Mayor ata a porta, porta de Santiago, onde unha representación escénica recordará a importancia de denunciar os actos violentos contra a muller no día o día. A implicación do alumnado foi incondicional. de las sedes depende también a organización es que hay que tener en cuenta que son alumnos de primero que llevan apenas dos meses en la escuela y que la verdad están trabajando muchísimo por la mañana y por las tardes todos los días trabajando en el, en el proyecto yo supongo que también el tema eh, la causa pues les motivó bastante en eh, fue nos de proyecto que nos pareció algo que es necesario eh, decidimos colaborar todos eh, surxiu fai un mes, mes e pouco, eh, nos movilizamos todos porque é unha causa na que temos que estar todos implicados. O remate da ruta negra na escola que recibirá os camiñantes vestida de loito proxectarase un vídeo. Nel, estudantes e traballadores wow. da TIC amosan o seu rexeitamento, os crimes machistas. Este é un tema moi importante que desgraciadamente pasa case todos os días a nivel nacional, bueno, mundial, entonces quixemos implicarnos bastante, porque queremos que se acabe xa, e sobre todo as mulleres temos que loitar unidas e concienciar tamén aos homes. Sempre ao final do camiño sempre hai a luz que é a esperanza, entón sempre temos que recorrer o camiño para chegar a felicidade outra das achegas da TIC a campaña Lugo en negro é a edición deste vídeo coa letra de Manuel Carrasco que nadie cunha trintena de asociacións e colectivos lucenses como protagonistas